Galicia en Xogo, a información olímpica con Toni López García. E aproveitamos agora para falar neste Galicia en Xogo tamén de vela, porque se disputaba hai escasas xornadas o Campeonato do Mundo da clase ICFOIL en Francia, e coa presenza dun galego, do cangués Tomás Vieito, que rematou no 32º lugar, e con este resultado garante poder entrar no grupo 1 das axudas da Real Federación Española de Vela de cara á próxima temporada, de cara a un ano 2023 que vai ser moi importante nesta clase que debuta no programa olímpico. Tomás Vieito, ¿qué tal? Muy buenas noches. Hola, buenas noches. Todo bien. ¿Satisfeito, Tomás, co resultado en este campeonato do mundo? Bueno, en parte sí. O sea, está claro que hay que ser ambicioso y yo lo soy y quería más, pero bueno, cumplir los objetivos mínimos para poder seguir pensando en unas Olimpiadas y por eso sí que estoy contento. 32º lugar nun campeonato no que, vendo os resultados, case a mellor xornada para ti foi a primeira. Podemos decir que fuche de máis a menos neste mundial? No tanto así, o sea, a nivel físico estuve todo el rato súper bien, pero sí que es verdad que en cuanto a erros cometí bastantes, sobre todo de cara a metade do campeonato houve máis erros. Cales son eses erros? En que crees que fallache unha vez analizada a competición? Bueno, de feito estive esta mañá analizando todos os vídeos porque fixeron os vídeos en directo. Se veía desde vista de páxaro, que é moi importante para saber onde estaban os que o fixeron ben, onde estabas ti. Os erros viñan da saída e a velocidade a que chegaba a línea de saída. É cuestión de 2 segundos, un pouquiño máis de concentración e máis velocidade, o sea, non é un erro moi grave. Moi grave, sí, a hora do resultado. Pero, claro, porque ademais nunha frota como a que a do ICFOIL, ese tipo de cousas supoño que penalizan moito. Ademais, nunha frota que era moi ampla, ata vos desdobrades en 3 grupos, hai que fiar moi fino, non? Efectivamente, éramos 162, se non me equivoco, participantes. O primer día era unha final, era o día máis importante porque tiñas que entrar no corte dos 50 primeiros. E bueno, saiu moi ben ese día, a verdade é que saiu moi ben. Tomás, un resultado nun campeonato do mundo para pechar un ano 2022. Como analizas a evolución desta clase neste 2022, dende que se coñeceu, que entraba no programa olímpico de cara a París? Está medrando moito o nivel? Sí, sen dúbida. O que me colleu a mí en un proceso de subida de peso de 70 kilos a 90, que estou agora máis ou menos. Claro, a principal diferencia que tiña cando cheguei era que os máis rápidos pesaban 90-100 kilos. Aí non tiña moito donde rascar. Agora xa os teño, cheguei, o que pasa é que cheguei cunha preparación basada en subir de peso, entón, bueno, faltaba un pelín de cardio, digamos, pero bueno, non estuvo del todo mal ao final. É que subir 20 kilos de peso hai moito traballo detrás, non? Moito ximnasio, entendo, e non é tan doado subir tantos kilos, non? Non é fácil baixalos, pero cando hai que subilos tampouco, cando hai que subilos como deportista profesional tampouco debe ser moi doado. Non é fácil. Tes incluso que suprimir sesiones de auga para non estar consumindo tanto, bueno, sesiones de auga lle chamo, pero a mí me gusta surfear, me gusta facer outros deportes, e tes que cortarte para que o balance de consumo de calorías sea menor que o das que comes, digamos. Das que inxires. Agora dis que xa estás nese peso que é o óptimo, non?
Sí, agora estou en 90 kilos, pero 95 non vendría mal. Entón, bueno, seguirei traballando E nel. despois entendo que hai que optimizar. Fai unha pregunta. Costa ya un adecuarse ou adecuar os movimentos á súa nova estructura corporal? Moitísimo. Sí, nótome, sobre todo, agora non tanto, pero cando subín de golpe, bueno, que non foi de golpe, pero Sí, bueno, cando entendo. subín ao principio, os movimentos eran máis torpones, máis faltaba axilidade. E supoño que agora hai que fazer un proceso tamén de acadar esa axilidade, non acadar esa sintonía entre a nova estructura corporal e a necesidade de axilidade e de velocidade que necesitarás encima da táboa. Efectivamente, sí, bueno, pues de eso se encarga o preparador físico, vai cambiando, o que sí que eu o vou vendo na planificación, que xa entran máis sesiones de cardio con series, e bueno, al final é o que me gusta, sentirme ágil, sentirme vivo, digamos, non? Que non esté subindo unhas escaleiras como me pasou algunha vez, notar que o pulso se subía unha barbaridade, non me sentía un deportista. Se somos egoístas, Tomás, miramos a clasificación deste Mundial, os españois por diante de ti, iso para o obxectivo de estar en París non é unha boa nova. No, bueno, claro que no, pero bueno, sí que é certo que hubo un español que fixo mellor que eu, e un compañeiro que fixo exactamente o mesmo traballo que eu, tivo menos erros, bueno, eu feliciteille e traballarei para que non teña que volver a felicitarlle. Para que sexa ao revés, non? Efectivamente. Ahora pechamos 2022, Tomás, e coa mente posta xa no Mundial do ano que ven, que aí é a primeira gran cita, non, deste ciclo olímpico. Sí, é onde se xogan as 10 primeiras plazas para os xogos. Esperamos, bueno, hai que traballar para conseguir esa plaza. Cando é ese Mundial? Que é básico. Tomás, é no Mundial de Clases Olímpicas, na Haya tamén, con todas, ou vos efectivamente tamén competides, non, nese Mundial, non quedades a máis. O que non sei é como van facer para que entremos todos, porque estiven este verano ali, é un sitio un pouco complicado, sobre todo a saída ao mar, complicadilla. Pero gustoume, é un sitio moi bonito. Entendo que vendo os resultados deste Mundial, xa nos quedamos en tempo, Tomás, España tería praza, ou estaría moi preto, non, de acadala, porque, como decías, 10 prazas, pero só unha por país. Efectivamente, e hai que descartar a praza que se llevaría neste Mundial a Francia. Sí, entón, claro. Bueno, por agora vamos ben. Ese é un primeiro gran obxectivo, non? Despois xa haberá que pelexar en España a praza entre vós, entre os compañeros de adestramentos, pero o primeiro gran obxectivo é conseguir esa praza para debutar no IFOIL. Claro, agora e ata o final hai que traballar xuntos, porque se o que queremos é conseguir unha medalla para España, o que vaya ten que ir moi ben preparado, entón non ten ningún sentido separarnos e empezar a traballar cada un polo seu lado. Tomás, moitísimas grazas, a descansar e a coller con ánimo o ano 2023, que ten que ser un gran ano para ti. Unha forte aperta, boa noite. Moitas grazas, unha aperta. Así poñamos punto final a este Galicia en Xogo Olímpico. Lembren que regresamos o próximo sábado á mesma hora, que nos poden recuperar no podcast na web www.radiogalega.gal ou a través da nosa canle de YouTube. Que sexan moi felices.